As eras da compaixón. Hai moitísimos anos existía unha terra chea de amizade e compaixón. Un día comezou unha guerra e as eras da compaixón, que son plantas únicas que enchen os planetas de amizade e alegría, desapareceron. Unha familia que se decatou do sucedido decidiu ir en busca de posibles restos da planta para recollelos e intentar volver a plantala, pero, segundo saíron da casa, a terra volveuse gris e os humanos vos volveronse estatuas de pedra. Solamente un neno de 10 anos, Xoán, seguía sendo de carne e oso. Xoán, que era un neno moi valente e bondadoso e sabía da importancia de restablecer a paz na terra, sen pensalo dúas veces, decidiu emprender a viaxe el só. Para poder chegar ata o outeiro da Edra, que era o lugar de orixe da planta, debería atravesar o tenebroso bosque negro cheo de teas de araña e, aínda que lles tiña moito medo as arañas, non abandonou a busca da planta. Xoán atravesou o bosque pola súa familia, transformada en pedra e pola paz. Ao saír do bosque atopouse con dous bandos da guerra pelexando no medio dun campo. Un dos guerreiros estaba gravemente ferido ao colón dunha árbore. Xoán sentiu mágoa por ele e decidiu axudarle. Levou no preto dun río onde lle lavou as feridas e con ganacos da súa camisa fíxolle unhas ventas sanadoras. Xoán preguntoulle: "Por que pelexades uns cos outros en vez de estar en paz?" "A verdade é que non o sei. Hai un tempo o noso xefe ordeounos atacar o mar do outeiro da Edra. Quería roubar toda a era do outeiro para desfacer a paz entre os povos e impoñer a súa autoridade. E por que lle axudades a levar a cabo unha misión tan malvada? Ofreceunos ser xefos do seu exército e grandes beneficios para as nosas familias." Xoán explicoulle que o resto da xente tamén tiña familia e que non era xusto ser tan ambicioso e egoísta. Darín, que así era o nome do guerreiro, comezou a chorar. Xoán preguntoulle: "E por que choras agora?" "Agora doume conta de que as guerras sempre traen consecuencias negativas para todos. E o peor de todo é que os inimigos avanzan ata o meu pobo. Estou a piques de perder todo o que quero. A miña familia, os meus amigos. Podo comprender como se sentirán as persoas que xa perderon as súas familias pola miña culpa." Xoán díxolle que aínda non todo estaba perdido, que se recuperaban os restos da era da compaixón, aínda estaban a tempo de salvar moitas vidas e volver a establecer a paz. Os dous empreenderon o camiño, subiron polo outeiro e chegaron ata cima. Un pequeno paxaro parecía dicirles isto seguían. Os dous quedaron abraiados e camiñaron tras ele. O paxaro guiounos ata unha cova onde residía unha anciá de grandes ollos azuis e cabelos brancos, que brillaban como a plata. A muller parecía estar agardando por eles. Ollou para os dous e dixo: "O ser humano é tan necio que só aprende cando empeza a sufrir, pero sinto que vos os dous xa tedes un corazón noble. Actuades en pensar en vos mesmos, sino en todas as persoas do mundo, e todo terá solución." Aqueles fermosos cabelos prateados comezaron a estenderse, e a anciá comezou a desaparecer, converténdose nunha fermosa era de compaixón. Pouco a pouco a era foi espallándose por todo o planeta para restablecer de novo a paz da terra. O gris tornouse azul, os cantos verdes cubertos de flores en todas as cores. Escoitábanse nenos rir xogando. De súbito, Xoán despertou. Todo fora un fantástico sono, pero que marcou para sempre e que axudou a ser unha gran persoa toda a súa vida. Non toda a xente pode aprender dun xeito tan maravilloso, pero debemos intentalo.